Ante a masiva chegada de bolas de plástico a máis puntos da costa galega, a Xunta de Galicia activou o plan de contingencias por contaminación mariña en nivel 1. A Xunta de Galicia ten activado o plan Cangal. Está notificado ao Goberno Central a través do delegado do Goberno, así o fixo saber o conselleiro do Mar ao propio delegado. Eso supón que o personal tanto da Consellería do Mar como personal de Medio Ambiente están monitorizando as nosas costas, tamén os nosos parques naturales. Faise a través dos axentes medioambientais, pero tamén a través dos gardacostas e dase información necesaria aos concellos. Ademais da activación deste plan, a Xunta está a reforzar os dispositivos de limpeza con cuadrillas de Traxa, posto que o operativo dos concellos para a retirada dos residuos é limitado. Activar tamén personal de Traxa que axude, en este caso, aos concellos a botarlles unha mão en ese traballo que terían que facer eles. Por lo tanto, entendemos que agora o máis importante é recoller o material que vai aparecendo e que ese material, bueno, pues unha vez que esteñamos recollido, pues pasarlle a factura, como non, á empresa que seña propietaria desta carga de material. Ademais destas medidas, dende a Xunta piden ao Goberno Central, quen ten as competencias en materia de transporte marítimo, que estea vixiante e que se asegure de que a información que traslada a empresa é real, para valorar a magnitude da carga perdida. En principio, trataríase soamente dun contedor que contiña este material.